Benvidos a outro vídeo de Fora de Campo. Eu son Pipoco e hoxe vou vos falar dos cortes e transicións no cine. Os cortes son o recurso máis básico de edición cinematográfica, empregados para cambiar dun plano ou dunha secuencia á seguinte, de forma que achegue dinamismo. A transición é a forma que temos de realizar ese corte. Existen moitos tipos distintos de cortes e transicións, pero hoxe ímonos centrar en explicar algúns dos máis interesantes. Corte por similitude ou match cut. Neste tipo de corte, as dúas escenas comparten elementos moi similares, ben sexa pola propia imaxe ou pola composición. Jump cut. Isto ocorre cando hai un cambio moi brusco na composición ou na posición dos elementos da escena, creando un efecto de salto. Corte invisible. Realízase normalmente a través dun movemento de cámara, de forma que o espectador non perciba o cambio nas escenas e pense que non existe ningún corte. Corte en L. Chámase así o tipo de edición onde o audio do plano anterior se extende ata o seguinte cando a imaxe xa cambiou. Perdón por interromper. Corte en iota. É o oposto ao corte en L. Neste caso, o audio do seguinte plano solápase coa imaxe do plano anterior. Ando a procura do voso xefe. Podedes atopar algún exemplo máis? Deixádenolo nos comentarios. Ata a próxima! Abur!